A visita da directora xeral de Administración Local, Natalia Prieto, a Noia, serviu para comprobar de primeira man algunha das actuacións realizadas na vila con cargo ás diferentes liñas de axuda outorgadas pola Xunta nestes últimos anos. Precisamente unha das súas primeiras paradas foi no barrio de La Barta, onde se acometeu a instalación dunha cuberta no parque infantil, por valor duns 40.000 euros. Nos, dende a Xunta de Galicia, continuaremos apoiando estes pequenos proxectos que é certo que son pequenas actuacións, pero moi necesarias, que sen estas achegas non serían posibles, como digo, para moitos concellos de Galicia e, polo tanto, pois a actuación neste parque infantil de Noia é unha mostra non desta mellora da calidade dos servicios públicos que redundan pois na mellora e na calidade de vida de todos os galegos, en este caso dos veciños de Noia. O encontro serviulle tamén ao Concello para interesarse polas novas liñas de axuda que promove a Xunta, as que agarda poder acollerse en breve e que permitirán diversas melloras no municipio. E hai outras solicitudes por parte do Concello, como unha mellora na iluminación e na emisión de gas radón nas instalacións municipais, neste mesmo edificio no que nos atopamos agora, que ven de experimentar unha mellora no aspecto exterior da fachada, que se vai a complementar con estes investimentos, mellora tamén na eficiencia enerxética a través dunha sustitución da iluminación por luminarias LED e iluminación da fachada exterior. Tamén se abordou o plan de rescate da hostalería, o que tamén se suma ao Concello cunha aportación duns 82.000 euros para facer fronte ás necesidades do sector, un dos máis castigados pola pandemia. Noia vai a ser un dos concellos que se vai a adherir a este segundo plan de rescate da Xunta de Galicia ao sector da hostelería con esta aportación municipal para que entre todas as administracións públicas, como digo, e colaborando entre todos, os nosos sectores máis perxudicados, os autónomos, micropemes e o sector da hostelería poidan ter canto antes estas axudas. Por parte da Xunta de Galicia xa están prácticamente rematadas. Agora o Consello da Xunta onte acaba de ampliar con 20 millóns máis as aportacións autonómicas para que cheguen a todos estes sectores.